Ola, eu son Laura Nolla e véñovos presentar este libro titulado Corredora, escrito por María Reimóndez. Jeanette era unha nena moi curiosa e alegre que vivía nunha aldea moi pobre cun outeiro ao que ela adoitaba ir para observar as vistas. A Jeanette encántalle correr, por iso adoitaba ir correndo sempre. Un día, a situación económica da aldea empeorou. As mulleres da aldea, incluída Jeanette, marcharon cara á cidade de Addis Abeba para vender algúns produtos mentres os homes quedaban na aldea. Ao principio, as mulleres ían só por un tempo, pero Toiva atopou traballo e ela e máis Jeanette quedaron alí. Toiva díxolle a Jeanette que se fixera pasar por un rapaz, Solomón, porque así lles resultaría máis fácil a vida na cidade. María Reimóndez Meilán é unha escritora feminista e doutora en traducción e interpretación española. Naceu en Lugo en 1935, agora ten 46 anos. Ten premios como o Premio Novela Mulleres Progresistas de Vigo, en 2003 pola obra O caderno de bitácora, Premio Plácido Castro de Traducción en 2009 pola traducción da obra Mary Prince, unha escrava das Indias Occidentales, Premio Fervenzas en 2013 por Feministas, escrito con Olga Castro. Premio de novela por entregas La Voz de Galicia en 2014 por A dúbida. Sinceiramente, gustoume moito este libro de María Reimóndez. Paréceme que ten un argumento moi interesante. Non lle cambiaría nin o final nin o título, xa que me parecen o suficientemente axeitados para o argumento. A miña persoaxe favorita, sen dúbida ningunha, foi Jeanette ao longo de todo o relato. Pareceume unha rapaza moi valente, forte, fiel, decidida e loitadora, que non se deixa aplacar por ninguén. Ben, pois ata aquí chegou o meu book trailer. Espero que vos gustara e que vos animara a ler Corredora. Eu e o meu pato despedímonos. Ata outra! Quieto, se aínda non leches Corredora, vai non lendo, que anda por aí o pato asesino cuá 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 e quen sabe o que pasará.